O xuíz sitúa a José Luis Rodríguez Zapatero como líder dunha rede de tráfico de influencias e acúsao de cobrar 2 millóns de euros en comisións. O expresidente do goberno, imputado polo caso Plus Ultra, tería unha intervención directa en operacións de petróleo, ouro e divisas, segundo o auto do xuíz. Esta tarde concluía o rexistro do seu despacho e o das súas fillas. Zapatero, que nega os feitos, convértese no primeiro expresidente do goberno imputado. Tres presidentes de dous partidos, do PP e do PSOE, unidos para exixir unha mesma reclamación, impulso ao corredor atlántico e un novo modelo de financiamento. Os tres piden unha aposta clara polas infraestructuras pendentes. O fillo do fundador de Mango evita a prisión provisional pagando unha fianza d'1 millón de euros. Esta mañá foi detido por ser sospeitoso de homicidio pola morte de seu pai durante unha excursión pola montaña. A xuíza retíralle tamén o pasaporte e obrígao a presentarse todas as semanas no xulgado. Boas noites, comezamos. O xuíz da Audiencia Nacional sitúa a José Luis Rodríguez Zapatero no centro dunha presunta trama de tráfico de influencias ca que desviar cartos para lucrarse el e empresas das súas fillas. Acúsao de 3 delitos: organización criminal, falsidade documental e tráfico de influencias con penas que poden sumar máis dunha década de prisión. O expresidente do goberno está acusado de cobrar 2 millóns de euros en mordidas e de crear unha sociedade en Dubai para agochar os cartos. Os axentes levaron numerosas caixas dos rexistros practicados no seu despacho na Rúa Ferraz, fronte á sede federal do PSOE, e tamén no rexistro da sede da empresa das dúas fillas. Estamos en Madrid en directo. Sabela Romar, adiante. Que tal, Pablo? Pois si é unha empresa, a das fillas de Rodríguez Zapatero, unha empresa de marketing que, segundo lemos no auto do xuíz, que un auto de 85 páxinas sería, esa empresa, dicimos, unha pata fundamental dese presunto entramado de sociedades creadas para camuflar uns ingresos presuntamente ilícitos que recibiría o expresidente do goberno e tamén parte do seu círculo. Ata 2 millóns de euros, creo o xuíz, que podería ter recibido o expresidente Zapatero de maneira irregular a través de contactos e de mediacións, cartos pagados, ademais, a empresas creadas, segundo a investigación, para agochar o rastro deses cartos, como, por exemplo, unha empresa creada en Dubai, que é prácticamente un paraíso fiscal. O expresidente socialista Rodríguez Zapatero este mediodía publicou un vídeo no que el defende a súa inocencia. De calquera xeito, a investigación continúa. En 14 días está chamado a declarar diante da Audiencia Nacional. Hoxe vimos aquí no seu despacho, estamos na Rúa Ferraz, no número 35, xusto fronte á sede do Partido Socialista. Máis dunha dúcia de axentes durante toda a mañá hoxe sacaron moita documentación de aquí, unha documentación que será capital para avanzar nesta investigación. Ás 10:45 a UDF entraba no despacho do expresidente na Rúa Ferraz, xusto en fronte da sede central do PSOE. Os rexistros ordenounos o xuíz da Audiencia Nacional que investiga o rescate de Plus Ultra. Yo no he tenido nunca relación con Plus Ultra de ningún tipo. Zapatero sempre negou que participara nesa operación mesmo no Senado, pero si admite vínculos cunha empresa que foi contratada por Plus Ultra. Trátase da consultora dun amigo seu, Análisis Relevante. Pagoulle o expresidente máis de 400.000 euros por redactar informes. 70.000 euros brutos de media al año. E tamén contratou por 200.000 euros a empresa de marketing das súas fillas. Yo le propuse que estuvieran tamén mis hijas, era el acuerdo. As dúas fillas de Zapatero estiveron presentes durante os rexistros practicados este martes na súa axencia, What the Fab. Os axentes tamén acudiron a outras dúas compañías vinculadas co amigo de Zapatero. Julio Martínez xa está imputado na causa desde decembro e por iso non quiso responder ás preguntas dos senadores hai un mes. Mi derecho a no contestar a las preguntas de sus señorías. Por orde do xuíz, os axentes tamén entregaron un requerimento de información na SEPI e a José Luis Rodríguez Zapatero citouno para declarar nos xulgados o próximo 2 de xuño. O maxistrado sitúao como presunto líder dunha estrutura estable dedicada ao tráfico de influencias a cambio de cartos. O expresidente Zapatero negou en marzo na Comisión de Investigación do Senado que participara no rescate de Plus Ultra. Hoxe, nun vídeo que publicou, insiste en desmentir xestións en favor da aeroliña. Defende a súa inocencia e asegura que dará explicacións ante os medios nos próximos días. Quiero reafirmar que toda mi actividad
pública y privada se ha desarrollado siempre con absoluto respeto a la legalidad. Mi actividad privada y los ingresos y remuneraciones que he tenido han sido declarados vía IRPF con absoluta transparencia y legalidad. Pedro Sánchez pide defender o bo nome de Zapatero nuns momentos que admite son duros pro PSOE. É unha das mensaxes que o presidente do goberno lle transmitiu aos membros da Executiva Federal do Partido Socialista. Os socios de esquerda van máis alá e cuestionan abertamente a actuación da xudicatura. Os populares, pola súa parte, vinculan directamente a Zapatero cas decisións tomadas por Pedro Sánchez no Consello de Ministros. O Goberno lanza unha mensaxe de tranquilidade, respeto á xustiza e presunción de inocencia. Que la justicia haga justicia, pero sin perder nunca de vista ese principio fundamental. Y desde esta mesa lo que sí también quiero compartir es que quiero recordar que el origen de esta investigación es una denuncia de una organización ultra como Manos Limpias. Defensa de Zapatero tamén dende o PSOE. No me creo que Zapatero sea un corrupto ni que se haya corrompido, al revés. Es el único presidente de este país que no tiene a ningún ministro imputado. Os socios do Executivo mostran en xeral apoio a Rodríguez Zapatero e cuestionan a xudicatura. Podemos tener algunas dudas acerca de esta imputación. No es la primera vez que vemos a algunos jueces de algunas instancias actuar de manera abiertamente política. La derecha le tiene muchas ganas a Zapatero. Dende o PP, Miguel Tellado escribía: os capos da trama empezan a caer ao coñecerse a imputación de Zapatero. Despois era Esther Muñoz a que trasladaba a opinión dos populares. Todos esos delitos a los que se le imputa la Audiencia Nacional al expresidente José Luis Rodríguez Zapatero no se podrían haber llevado a cabo sin el concurso del Gobierno. Zapatero hoy no estaría imputado si Sánchez no hubiese puesto a su servicio al Gobierno de España. Acabaremos viendo a Sánchez decir que no conocía casi de nada a Zapatero, como hizo con Ábalos y con Cerdán. E volven pedir a Sánchez que dimita e convoque eleccións. Alfonso Rueda cualifica de moi grave a imputación de Rodríguez Zapatero pola súa conexión co actual presidente do goberno e cree que Sánchez debería convocar eleccións. Supongo que el Partido Socialista hará algo más que intentar echar balones fuera y mirar para otro lado o simplemente no hablar. Aquí hay que dar explicaciones y hay que darlas muy rápido. Estamos hablando de un expresidente del Gobierno que forma parte del núcleo duro del actual presidente del Gobierno. Me parece un tema gravísimo y una razón más para cuanto antes darle la palabra a los ciudadanos. Galicia renova a súa alianza con Asturias e con Castela e León para reclamarlle ao Goberno Central melloras nas infraestructuras do noroeste. Os presidentes das tres comunidades piden tamén un financiamento que teña en conta as necesidades dos seus territorios. Gloria Varela. Sí, o reto demográfico, as infraestructuras e o financiamento volveron a centrar as reflexións de Rueda, Mañueco e Barbón. Pedíronlle ao Goberno que axilice o corredor atlántico e que elimine as peaxes da AP9. Aseguran que as tres autonomías precisan infraestructuras fortes que axuden a fixar poboación. Alfonso Rueda e os seus homólogos de Asturias e de Castela e León tamén reclamaron un sistema de financiamento solidario e negociado multilateralmente. Tres presidentes de dous partidos, PP e PSOE, e a mesma queixa, os investimentos para o corredor atlántico para mellorar a conexión do noroeste por mar, estradas e ferrocarril non van ao ritmo prometido polo Goberno Central. Es que dato mata relato, non ha habido ningún avance, por lo menos ningún avance sensible en todo este tiempo. Yo no tenía nada en contra de que se hiciera en el Mediterráneo. Yo lo que quería y pido es que se ejecute, evidentemente, el compromiso con el corredor atlántico. El interior de nuestro país necesita una apuesta clara por las infraestructuras. En esa aposta remarcan debe incluirse a gratuidade da AP9 que reclama Galicia e da AP66 que une Asturias coa Meseta. Si no hay avances por la vía de la política, que yo creo que debería de haberlos, porque es una cuestión de justicia y además de legalidad, vamos a hacerlo por la vía judicial. De las autopistas de este calibre y con esta importancia ya son los últimos vestigios que quedan de este tipo de gestión y con este tipo de precios. Nosotros también lo hemos judicializado. Rueda, Mañueco e Barbón reivindican tamén a vixencia da declaración que asinaron no 2021 para exixir un financiamento autonómico negociado que teña en conta o custe de prestar servizos nas súas comunidades.
O sector do metal cualifica de éxito rotundo a xornada de folga na provincia da Coruña. As principais mobilizacións vivíronse en Ferrol, onde os sindicatos aseguran que o paro foi total. Tamén houbo protestas na Coruña e en Santiago. Piden que o novo convenio provincial recolla unha suba salarial do 5% e outras melloras nas condicións laborais. Volverán para o martes e o mércores da semana que ven. Tamén houbo protestas en Vigo, aínda que neste caso a CIGA era a única convocante. O Sindicato Nacionalista desmarcouse do preacordo acadado o luns entre comisións UGT e a patronal. A Comisión Europea comprométese a conceder axudas de emerxencia aos agricultores ante a constante suba do prezo dos fertilizantes. En xuño presentará a proposta. Un dos fertilizantes máis usados do mundo, a urea, duplicou o seu prezo dende que empezou a guerra de Irán. É tempo de sementar a pataca na limia cando o tubérculo vai o fertilizante. Unha leira como esta, de 2 hectáreas, leva de 1.200 a 2.000 kilos dependendo de como se aplica. Como xa desde a pandemia pa aquí subiron moitísimo de precio os fertilizantes, pois optamos por un tipo de máquina que vai abonando en línea. Para os agricultores, os fertilizantes supoñen máis da metade dos custes de produción. No caso do cereal, por exemplo, andaban uns 36-37 céntimos este ano o kilo, e este ano xa se foi a 50 e algo. No sector gandeiro a dependencia non é tan alta, pero pode chegar tamén ao 25% dos custes de produción. Intentamos pois tratar todo con abonos da casa e demais, un pouco xa para evitar sufragar eses costes, claro. Para Unións Agrarias, o plan da Comisión Europea vai ao fondo do problema, pero non chegará a tempo. Piden accións inmediatas e contundentes. Suprimir todo tipo de aranceles, suprimir o tipo de impuestos e compensar de forma directa estos incrementos, dado que non nos podemos trasladar aos costes de produción. Preocupa, ante todo, o desabastecemento do mercado se a guerra se prolonga. O presidente ruso Vladimir Putin iniciou hoxe unha viaxe a China para reafirmar os seus lazos con Xi Jinping 4 días despois do seu cumio con Donald Trump. O encontro reflicte o peso crecente que está collendo a China no escenario xeopolítico mundial. Xa estaba prevista de antes, pero a viaxe oficial de Vladimir Putin á China coincide tan só 4 días despois do cumio entre Xi Jinping e Donald Trump. O presidente ruso quere reafirmar os estreitos lazos co seu homólogo chinés e sondar a postura actual de Pequín, do que agora mesmo ten unha gran dependencia económica. Tras a invasión de Ucraína, a China é o maior socio comercial de Rusia e o principal comprador do seu petróleo e do seu gas. A axenda da viaxe inclúe temas económicos e comerciais, pero tamén asuntos internacionais e rexionais. Ambos presidentes chegan a este encontro en momentos moi distintos. Xi Jinping como un axente cada vez máis central no escenario xeopolítico mundial. Putin, illado internacionalmente e estancado na guerra con Ucraína, sen grandes avances e sen perspectivas de paz. O presidente ruso confía en que a China poida exercer algún tipo de mediación para poñerlle fin ao conflicto que sexa favorable aos seus intereses. O gromo de ébola traspasa as fronteiras de África e hai un cidadán norteamericano infectado. Trátase dun médico que se contaxiou na República Democrática do Congo e que foi trasladado a un hospital de Berlín, segundo confirmou o Ministerio de Saúde alemán. Canda el chegaron outras 6 persoas das que se descoñece a nacionalidade que están consideradas contactos de alto risco e que están sometidas a un control estrito. A Organización Mundial da Saúde teme a magnitude e a velocidade da pandemia ante un virus pro que non hai nin vacina nin tratamento. O tiroteo nunha mesquita de San Diego, en California, deixa 5 mortos, entre eles os 2 mozos tiradores, 2 rapaces de entre 17 e 19 anos. Unha das vítimas é o garda de seguridade que tentou repeler o tiroteo. En El Ejido, en Andalucía, están conmocionados. Un mozo de 25 anos matou a tiros os seus pais. No tiroteo quedaron feridas de gravidade outras 4 persoas, entre elas o fillo de 7 meses do arrestado. O tiroteo ocorreu a última hora deste luns na localidade almeriense do Ejido. O presunto autor dos disparos, un home de 25 anos, matou os seus pais e feriu de gravidade outras 4 persoas, 2 delas menores de idade. Un dos menores ferido, un neno de 7 meses que permanece hospitalizado en estado crítico, é o fillo do presunto agresor. Os outros feridos son un home de 60 anos, unha muller e unha nena de 2 anos.
O presunto parricida sería detido pouco despois polas forzas de seguridade non moi lonxe de onde ocorreu o tiroteo. A Garda Civil fíxose cargo das investigacións e, aínda que non se descarta ningunha hipótese, todo apunta a un caso de violencia doméstica. A Comandancia de Almería precisou que o detido podería presentar un trastorno mental. Os axentes investigan tamén a procedencia da arma utilizada, xa que o autor dos disparos carece de licenza. Un accidente laboral deixa un operario morto en San Cibrao das Viñas. Faleceu ao caerlle enriba unha árbore. Alejandro Álvarez. Sí, Pablo, os feitos aconteceron pasadas as 2:30 desta tarde neste monte da parroquia de Rante. Foi un particular o que deu o aviso indicando que o mozo de 35 anos estaba a talar un piñeiro, caeulle enriba e quedou tendido sobre unha gavia. Malia que lograron liberalo, sí que foi necesaria a intervención dos servizos de emerxencia xa que estaba inconsciente. Ata aquí desplazouse o 061 que mobilizou un helicóptero medicalizado con base en Ourense, pero únicamente puideron certificar o falecemento da víctima. No operativo tamén participaron os bombeiros de San Cibrao das Viñas, o GES de Pereiro de Aguiar, a Garda Civil e tamén mobilizouse un equipo de psicólogos por se fose necesaria a súa intervención. Grazas, Alejandro. E os Mossos de Escuadra detiveron un home en Figueras como presunto autor da morte da súa exparella. A detención produciuse no mesmo lugar dos feitos, unha praza da localidade xerundense. A muller de 33 anos faleceu por feridas de arma branca. O presunto homicida ten 48, varios antecedentes delituosos. Onte mesmo foi detido por quebrantar a orde de afastamento da vítima. E gran susto esta tarde no barrio de Chapela, en Vigo. O incendio nunha vivenda deixou atrapada unha muller. Os bombeiros acudiron de urxencia e lograron rescatala a través do balcón, empregando a escaleira extensible. Todo apunta a que o lume se orixinou nunha caldeira e se propagou rapidamente polo interior da casa a través das escaleiras. Preocupación no barrio coruñés dos Mallos por unha vaga de roubos en negocios, garaxes e coches. Os veciños din que van a unha media de 2 asaltos diarios. Patricia Vilar. Si, é unha das últimas accións cometidas polos ladróns quedou rexistrada por as cámaras de seguridade que gravaron como unha parella entraba a cometer un roubo nun garaxe particular. A cámara rexistra o momento no que rompen a luna do vehículo para acceder ao seu interior, pero non foi o único roubo das últimas horas. De madrugada, un encarapuchado accedeu tamén ao interior dun bar, dun negocio de hostelería, levou a caixa rexistradora deixando ademais un regueiro de danos ao seu paso. Os afectados din que sospeitan que en moitos dos casos, en moitos destes roubos, son as mesmas persoas as que os cometen. O fillo do fundador de Mango elude o ingreso en prisión pagando unha fianza d'1 millón de euros. Detiverano esta mañá como sospeitoso de homicidio pola morte de seu pai durante unha excursión pola montaña. Jonathan Candic chegou esposado aos xulgados de Martorell, onde a xuíza lle comunicou que está investigado por homicidio en relación coa morte de seu pai, o fundador de Mango. Só respondeu ás preguntas do seu abogado e tardou uns minutos en pagar o 1 millón de euros que lle impuso a xuíza para eludir o ingreso en prisión. Isaac Candic era o home máis rico de Cataluña. Precipitouse dunha altura de 150 metros durante unha excursión co fillo pola montaña de Montserrat. Os Mossos de Escuadra consideran difícil que nese lugar poida caer un corpo se que se exerza certa forza sobre el. Tamén expertas sospeitas que Jonathan mandara marchar o escoltado pai antes de comezar o paseo. Desde que se puido reabrir o caso, investigaron as contradicións nas dúas declaracións de Jonathan e creen que hubo premeditación porque estivo 3 veces previamente na zona a semana en que caeu o pai. Como móvil barallan unha mala relación co pai, algo que os achegados negan de xeito unánime. O falecido puxera o seu fillo a cargo da empresa, pero 2 anos despois sacouno da primeira liña descontento cos resultados da compañía. Jonathan Candic ten prohibido sair do país, retiráronlle o pasaporte e debe comparecer cada semana no xulgado. E falando de asuntos de cartos, as cifras que se moven nas poxas de arte marean. Na última celebrada en Christie's en Nova York, circularon 1.000 millóns de euros. A peza máis valorada foi esta de Pollock, que saiu por 180 millóns, a cuarta obra máis cara xa máis vendida. Pero había máis artistas de primeira fila que explican en parte por que foi unha noite histórica. Tamén desfilaron obras de Picasso, Miró, Warhol ou Brancusi.
Presentouse hoxe o programa da 27 Feira do Viño de Valdeorras que se celebra no Barco a finais deste mes. Esta edición bate récords de participación con 22 adegas, a cifra máis alta da última década. A celebración coincide cun momento de gran demanda do turismo no xeodestino Trevinca-Valdeorras. Nos 3 primeiros meses do ano, o número de viaxeiros aumentou casi un 30% con respecto ao ano 2025. 29 áreas rurais galegas sumáronse este ano con entusiasmo ao maior festival de divulgación científica gratuita do mundo, o Pint of Science. A ciencia sae das cidades para darlles visibilidade aos científicos locais como referentes no medio rural, sementando interese e espertando vocacións como no Concello de Brión, segundo de toda España en asistentes aos talleres infantís. O Concello de Brión súmase por vez primeira nesta edición número 11 á divulgación científica do Festival Pint of Science, cun entusiasmo máis que evidente. É o segundo concello de toda España en asistencia aos talleres infantís. Duplicamos as inscripcións porque había moitísimos nenos que non querían perderse o evento. O éxito é obra de algúns dos seus científicos locais como a Nerea, doutora na Universidade de Santiago, que se implicaron na organización. A Ciencia Kilómetro Cero teñen un vínculo co propio concello, ou ben traballan aquí ou son de aquí. Descoñeces a ciencia por non ter unha persoa cercana que che poida falar dela. Así é como bares de áreas rurais como este se converten en faros de coñecemento para achegar investigacións en activo, como o que revelan de nós e dos nosos antergos osos e cabelo, ou saber que tiña na cabeza un dinosauro. Centrándonos no básico para que todo o mundo poda comprender o mellor e coñecer a súa utilidade. O non vivir nunha grande cidade de chegar a ese conocimento que teña esa forma de poder sabelo, como funcionamos os investigadores. Indispensable compartir o coñecemento que se xera, sobre todo desde a miña área, que son máis as humanidades, as ciencias sociales, pois teñen que chegar a toda a poboación. Buscan desbotar a idea da ciencia como afastada e inaccesible. Ojalá cando era pequena, en Guísamo, que onde son eu, houbera Pint of Science. Son os referentes de novas xeracións de científicos. O Colexio Peleteiro de Santiago intégrase no grupo internacional Globe Educate, un dos grupos máis importantes do mundo, con máis de 65 colexios de excelencia. Con máis de 7 décadas de historia, o Peleteiro é un referente educativo a nivel nacional en educación infantil, primaria, secundaria e bacharelato. Agora dá un paso máis para reforzar o seu proxecto internacional, apostando pola innovación, a formación integral de calidade e a importancia dos valores compartidos. Unha empresa estadounidense anuncia o nacemento dos primeiros polos nacidos dun ovo artificial. A compañía Colossal di que é o primeiro paso para facer revivir unha ave xigante extinguida hai 600 millóns de anos. A comunidade científica é escéptica ante un anuncio que non chega apoiado por ningún estudo científico. A empresa biotecnolóxica estadounidense Colossal asegura que logrou criar polos vivos dentro de ovos artificiais, uns habitáculos de silicona dos que saíron din 26 animais sans. Xa o fixeran antes científicos chineses, pero Colossal son os primeiros en crear un tipo de membrana que non precisa oxígeno artificial, o que abre a porta á súa produción industrial. Pero o seu obxectivo é máis ambicioso. Queren devolver a vida ao moa xigante, unha ave extinguida hai 600 anos en Nova Zelandia. Xa teñen mostras do seu ADN co que esperan poder crear embrións viables. O problema é que o moa medía 4 metros e pesaba 85 kilos e iso impide reproducilos nos ovos de calquera das aves vivas. Por momento, do logro de Colossal non hai máis que o seu propio comunicado. A comunidade científica é escéptica, entre outras cousas porque a empresa non acompañou o anuncio de ningún estudo científico revisado. A compañía naceu en 2021 co obxectivo de resucitar o mamut lanudo, extinguido hai 4.000 anos. Polo momento din que lograron reproducir o seu pelo en ratos. Moitos expertos creen pouco ético, cando non perigoso, tentar reintroducir animais desaparecidos en contextos ecolóxicos totalmente diferentes. Hoxe queremos visitar vilas do mundo que son coñecidas polas súas cores. Pola súa cor, máis ben, porque todas elixeron un. Bangwol, en Corea do Sur, a Illa Púrpura, comezaron a pintar en 2018 e o que era unha comunidade de 200 pescadores converteuse en un destino turístico para 500.000 de persoas desde entón. Santorini, moito máis famosa polas súas rúas brancas nese mar tan sumamente azul. Tamén Chefchaouen, en Marrocos, precisamente o azul é a súa cor. Izamal, en México, aposta polo amarelo. E Roussillon, en Francia, polo vermello. Cada un ca súa cor. Feliz noite. Ata mañá.
that's just wrong.